Ben, falábamos na comparecencia dos gravísimos problemas que ten o noso país en relación coas necesidades sociais que hai, a situación de emerxencia social na que estamos vivindo. Dentro desa situación de emerxencia está a dependencia. A dependencia, xa que en 2014 a poboación maior de 65 anos representaba no noso país o 24%, mentres que os menores de 16 anos representaban só o 13%. É dicir, unha poboación que vai envellecendo a pasos axigantados sin que se lle poña ningún tipo de remedio, se busca unha solución a medio e longo plazo, porque as solucións contra o envellecemento da poboación, as solucións contra o despoboamento do noso país non poden vir de solucións electorais. Non son medidas que den resultado o primeiro día. Son políticas serias, a medio e longo plazo. E vostedes, deso, nada, de nada, de nada. A perda de poboación activa, o aumento do desemprego, que chega a un 49,8% no 2014 de parados e paradas de longa duración, polo tanto, sin prestación. Estamos nunha situación tremendamente urxente e, sin embargo, vostedes, tanto nos orzamentos como na comparecencia, parecen vivir en outro país distinto. A precariedade, a eventualidade, os baixos salarios, as xornadas a tempo parcial están levando a que esta situación de alto desemprego, de longa duración, sin prestacións e a precariedade, leva a moitas familias a depender das pensións das persoas maiores e das pensións dos dependentes. Polo tanto, condenan as familias á miseria e condenan as persoas maiores e a dependencia á miseria. Se a estas medidas de empobrecemento da clase traballadora lle sumamos o continuo descenso do número de camas hospitalarias, o menor ratio de profesionais, as listas de espera, tanto en especializada como en atención primaria, se se continúa incrementando o número de fogales galegos con dificultades para chegar a fin de mes debido ao incremento dos precios dos suministros básicos como a enerxía, a baixada dos ingresos, os copagos sanitarios, estamos ante unha situación que vai a ir a peor, inda que vostedes vendan toda a propaganda que queran vender. O certo é que no 30,5% dos fogares galegos non hai ningún membro activo. E a eso tampouco se lle dá resposta dende a Xunta. Isto implica que as persoas máis vulnerables, en concreto as persoas enfermas, as mulleres anciás, as dependentes, as mulleres embarazadas e a infancia, non poda cubrir as súas necesidades vitais, debendo recorrer a solidaridade social. Cuestións que non se solucionan con bonos de 100 euros, nin de 107 euros. Cuestións que necesitan políticas que van moito máis alá, políticas que veñen marcadas precisamente pola ideoloxía, políticas que marcan unha fiscalidade progresiva e xusta, de forma que os dereitos á sanidade, educación e servicios sociais non teñen por que ir en función da renda. As persoas que máis ganan teñen que pagalo antes a través dos impostos para manter esos servicios universales para todo o mundo. Esa é a política que hai que seguir e non a política de caridade e axudas que siguen vostedes. Unha situación de dependencia donde as listas de espera aumentan tremendamente, donde non se ten ningún tipo de recoñecemento para as persoas coidadoras, condenándoas á miseria actual e futura, donde as axudas ao fogar non chegan fundamentalmente ao medio rural, donde o servicio de ADO non existe máis alá das grandes cidades, donde a fisioterapia a domicilio, a terapia respiratoria a domicilio, tampouco vai máis alá das grandes vilas galegas. Faltan servicios comunitarios, centros de día, residencias, pisos protexidos que realmente dean respostas a necesidades reais. Hai un abandono total dos enfermos psiquiátricos, un abandono total e absoluto. Seguimos no século XIX en canto ao tratamento da enfermedade mental. Non está solucionado o acceso ao mundo laboral das persoas dependentes.
cobran menos por ser dependentes, teñen peores condicións, non se integran nas empresas xunto cos outros traballadores, sino que traballan en centros especiais. Polo tanto, a integración é unha mentira. Non se fala tampouco da adaptación do fogar, nin axudas para a adaptación do fogar. Moitos dependentes viven en infravivendas, cuestión que tampouco se atende en esta pola Xunta de Galiza. Polo tanto, vamos a apoyar esta moción e esperemos que realmente o novo consellero de Política Social escoite, non como ocurriu hasta agora. Tal, nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Bloque Nacional.